Pasodobres do século XXI, sons de Broadway, pezas francesas ou converxencias musicais de distintos puntos do planeta formarán parte do repertorio da Banda de Música de Pontevedra nas actuacións previstas para o verán nas rúas da cidade. Co ciclo Sons na Rúa levarán a lugares emblemáticos da boa vila xéneros musicais para todos os públicos. A peculiaridade ou a parte así máis popular deste ciclo de verán para nós é levar a banda de música a todos esos lugares emblemáticos nos que, ademais, nesta cidade se dan cita a tantísima xente, a ver se o verán e a climatoloxía acompaña para que efectivamente as rúas se enchan, porque realmente é un traballo moi gratificante. O programa de verán, baixo distintas denominacións, vense celebrando dende o 2010. Dá relevo a un exitoso programa de inverno que levou a música ao teatro principal 2 domingos cada mes. Entonces, pues un poquito teniendo esa disparidad de público que tenemos siempre presente, pues intentamos ofrecer un poquito de todos, de todos los géneros que quizás la banda de música conrea, ¿no? Teniendo claro también cuáles son los tres ejes sobre los que apoyamos cada una de las programaciones, que es el socialmente cumplir con todo el público que estaba hablando, el no dejar de ser un ente pedagógico, es decir, que aprenda a que la sociedad cada día seamos un poquito mejores, ¿no? Y evidentemente no descuidar el plano artístico, que al fin y al cabo pues es a lo que nos dedicamos en cuerpo y alma, ¿no? As actuacións chegarán ata agosto, finalizando cun man a man ca Banda de Música de Salcedo e un espectáculo final adicado á zarzuela, que terá lugar na Praza do Teucro. De forma paralela ás actuacións celebraránse seminarios e encontros con nomeados directores de banda nacionais e internacionais para contribuir á formación daqueles alumnos que se queiran dirixir cara á dirección. A primeira das citas terá lugar mañá xoves no palco da Alameda, cos pasodobres do século XXI.